Finalizado o capítulo serenísimo, gran parte dos asistentes desprazáronse ata o Pazo Torrado para asistir a outro evento non menos tradicional, o Xantar do Albariño. Dende o escenario, a alcaldesa Fátima Abal agradeceu a súa presenza a todos os asistentes e recordou que o viño e os representantes do sector son os verdadeiros protagonistas da festa. Non podían imaginar aqueles fundadores que o que comezou sendo unha reunión de amigos se acabaría convertendo no que é hoxe. Unha das festas gastronómicas máis importantes e máis coñecidas do noso país, que ademais serve para darlle impulso a todo o sector do viño, do cal viven, directa ou indirectamente, milleiros de familias. Ter claro que a festa do Albariño non ten máis atmos que os cambadeses e as cambadesas, e que non ten máis protagonismo que este viño que é o que aquí honramos. Son os veciños e veciñas os que ano tras ano fan posible co seu esforzo e o seu traballo, a pesar de todas as dificultades, que esta festa se poida levar a cabo. O discurso de apertura este ano correu a cargo do experto en medicina xenómica Ángel Carracedo. O presidente da Fundación Pública Galega de Medicina Xenómica interpretou este galardón como un achegamento da sociedade ao labor da investigación. Este xesto do Concello Cambadés é un primeiro paso para que gobernos e empresarios se decaten de importancia de investigar, descubrir e aplicar os descubrimentos. Semella un aceno amable cara aos nosos investigadores, moitos deles a mostraren o que valen polo mundo adiante. É unha maneira de dicirlles que van ter oportunidades para desenvolver aquí os seus talentos. Tras o xantar desveláronse os que xa son os 3 mellores viños albariños de Rías Baixas da colleita do 2016. Das 59 marcas que competiron, o panel de cata escolleu a Turonia de Quinta de Couselo como o gañador da medalla de ouro da 29ª cata concurso Rías Baixas. E nos este ano a verdad que nos sorprendeu bastante a calidad da uva, que é o importante sempre que dun bo viño. E, bueno, este ano Turonia, que é o albariño 100% que estamos hoxe falando, pois, a verdade que estaba moi bo, estaba nuns matices e nun sabor que, bueno, era digno de, bueno, eloxiar, que decir. Este foi o único representante da subzona de Rosal que conseguiu un posto entre os 3 mellores. Os outros 2 premios recaeron en 2 elaboracións da comarca de Osalnés, Esencia de Viña e Mar de Frades. Ademais dos representantes do sector, o xantar reuniu a persoeiros da política que destacaron o potencial do mundo vitivinícola como motor económico e da festa do Albariño. Tamén celebraron o éxito desta edición varios membros do goberno cambadés. Bueno, para nós é importantísimo dende o momento que nos sitúa, nos axuda a seguir falando das nosas rutas dos viños e que ademais diso pois é unha axuda para o propio sector, non só para a exportación ou para a venda do produto, sino para esas rutas turísticas, esas visitas que se convertan nunha fonte de ingresos que axuda a actividade económica e sobre todo pois vivindo tamén en esta festa que o que fai é axudar a promoción tanto do viño como de Cambados como de Galicia. Saliu ben, que foi unha celebración excepcional este ano. A verdade é que ese ano internacional de, bueno, Cidade Internacional do Vino 2017, pois parece que funcionou ben, que estivo ben a todos os niveis, que a xente, a verdade é que valorou positivamente todo o que tiña que ver coas actividades culturais, coa promoción do Concello en distintos lugares e prazas, pero, bueno, eu creo que hoxe pecha cun broche de ouro, non solamente polo que significa, por un xantar agradable, por un novo premio, sino para ademais por contar con unha persona que representa, eu creo que a día de hoxe a personaxe realmente máis importante de Galicia, a nivel científico, pero tamén a nivel individual, unha persona comprometida e unha persona daquelas que incluso podes contar con ela a nivel de premio Nobel, non? E traballar polo viño albariño e por Cambados, porque eu creo que temos un futuro e un sector importantísimo, un sector que está crecendo, que se está recuperando da crise económica, e ora aquí quero acordarme dos viticultores e dos adegueiros que tanto fixeron e que tanto están a facer por esta festa e por Cambados.